Pontevedra iniciará o vindeiro mes a campaña de compostaxe individual no rural. En total serán 8.000 composteiros que se distribuirán nas 15 parroquias ata maio de 2020. Comezarán por Salcedo, Tomeza e Campañó. Imos a empezar polas parroquias de Salcedo, Tomeza e Campañó, por varias razóns. A primeira, porque tanto en Salcedo como en Tomeza xa houve unha experiencia piloto previa de composteiros individuais. Na parroquia de Campañó, porque bueno, hai interés, polo menos por moitos veciños, desde que se implantou o composteiro comunitario, hai demanda de composteiros individuais. O convenio asinado esta mañá está dotado con 400.000 euros e terá unha duración de 2 anos. Durante este tempo, a Fundación Rural de Galicia, Fruga, será a encargada de dar a formación aos veciños e de facer un seguimento dos composteiros durante 6 meses. Temos que facer un traballo moi didático con toda a xente. A parte de explicar o que comentei antes, tamén hai que explicar a xente que evitas unha serie de gastos, que son gastos públicos, que é o transporte dun material tan pesado como é a materia orgánica. Entón, pois, é dicir, estamos aforrando a todos os niveles. E, por outro lado, pois, todo o que se vai producir desa materia orgánica vaise reutilizar. Con este paso adiante, no que se refire a compostaxe, Pontevedra convértese na única cidade en condicións de cumprir as directrices en materia de residuos sólidos. Pontevedra como cidade vai ser probablemente a unha das poucas, ou eu diría casi a única cidade que está en condicións de cumplir as directivas da Unión Europea para decembro de 2023, na que se obriga a reciclar e tratar e recuperar máis do 50%, bueno, se obliga o 50% dos residuos sólidos urbanos. No caso de Pontevedra intentaremos que sea máis, e que eso é imposible facelo si non se recupera a materia orgánica. Tamén se segue a avanzar na compostaxe comunitaria, ca instalación a partir de mañá de 4 novos composteiros en Ponteboleira, Camiño de Ferro e A Parda.